Boa tarde, grazas por virdes. Agradecer ao Consello de Cultura Galega que me permita facer este estreno, por decirlo de alguma maneira, ¿no? Esta presentación por primeira vez deste traballo. Este traballo de Rostros da Memoria, Ferrol 1972, é a continuación, de algún xeito, dun traballo que fixen no ano que comecei, no ano 2007, co título de Rostros da Memoria. Foi unha exposición fotográfica que se presentou na Casa da Parra aquí en Santiago. Estuvo percorrendo diferentes museos, o Museo de Pontevedra, a Casa das Artes de Vigo, o Quiosco Alfonso da Coruña, é dicir, en Ourense tamén, en Lugo, en distintos lugares de Galicia. Era unha homenaxe ás vítimas, aos represaliados, ás familias dos represaliados, por tanto tamén represaliadas de algún xeito, da Guerra Civil, non? Foi un proxecto feito en colaboración con a Universidade de Santiago, o departamento que dirixe ou dirixía en aquel momento Lourenzo Fernández Prieto, que era Voces, non me acordo exactamente o nome, Voces, Nomes, Lugares, algo así. Ben, en decembro deste ano, perdón, en decembro do ano pasado, recibí unha chamada do meu admirado Rafael Pillado, non? Rafael Pillado me convoca e me di o 2022 vai ser o 50 aniversario dos asesinatos, dos sucesos de Ferrol. El Fucubuxán e a Asociación de Memoria de Ferrol van estar traballando, facendo actividades, e un pouco, bueno, quería implicar a distintos sectores, a distintas xentes en esas actividades. Díxome que, bueno, a ver que podría aportar eu a ese tema, non? Desde o primeiro momento dime conta de que podría aportar precisamente a continuidade dos Rostros da Memoria, non? Retratar aos superviventes, por decirlo de alguma maneira, os superviventes dos sucesos de Ferrol, non? Por edade, obviamente, están moitísima, queda pouca xente, algúns deles non están fotografiables por cuestiones de enfermedades e tal. Gracias ao asesoramento de Comisión Obreras de Ferrol, de Santi Díaz, en concreto, conseguí unha listaxe duns documentos que tiña dunha revista, dun informe que fixera a Comisión Obreras no ano 74, onde estaban pues, toda a xente que fora represaliada, ¿no? Que fora bastante, ¿no? Bueno, aquí xa falamos de 60 detencións, 50 multados, bueno, é moito máis, xente incluso de fora de Ferrol, ¿no? Bueno, con esa listaxe púxeme a retratar a esta xente, a fotografala, e conseguín retratar a 20, ainda este domingo pasado, ainda retratei ao último, o cura Currás, ¿no? Bueno, o ex-cura, realmente era cura, Currás, Anxo Currás. E púxeme a retratar a esta xente, ¿no? As fotografías, desde o punto de vista estético, son fotografías moi sobrias, como require o procesamento inicial deste tema, estéticamente similares ao que foi Rostros da Memoria, fotografías de primeiro plano, en blanco e negro, con fondo negro, un fondo escuro, donde o que quero que fale, que se exprese, é o rostro. O único que lles pedía, a única intervención que fixen eu sobre as persoas que retratei, era que, no momento de estar facendo as fotos, pensaran no 72. Pensaran en aquel momento de 72, ¿no? Era único, ¿eh? Entonces, é un tipo de fotografía que se encadra dentro do xénero do retrato. É unha fotografía que o que quere ser é fundamentalmente unha homenaxe a esas personas, a esas xentes. Anterior proxecto de Rostros da Memoria quixen que se expuxera en museos, non por vanidade propia, sino fundamentalmente porque creía que os museos, aparte de dar cabida históricamente aos retratos dos reises, de xefes de Estado, da oligarquía, ahora tanto se fala dos oligarcas, bueno, pois oligarquía pero española, quería que tamén fora o lugar que se acollera a estas xentes, as xentes do común, as xentes do povo, é dicir, dignificalos. O que se trataba en última instancia era de unha dignificación desas vítimas da represión.
No caso este de Rostro de Memoria, Ferrol 1972, estou, a primeira fase do proxecto foi a documentación e a realización dos retratos. Hoxe, por primeira vez, presento esos retratos a través desta proxección. E estou, bueno, a espera, estou facendo xestións para a ver se é posible de editar un libro e de facer unha exposición itinerante ao aire libre, non? Para, bueno, que sirva de homenaxe ao longo deste ano deste, ao redor deste tema, non? Ben, eu creo que o que sí, me gustaría facer unha pequena, bueno, unha mención a alguén, non a alguén, a unha institución que foi moi importante en aquel momento na historia da loita pola democracia, que foi o Partido Comunista. E non son do Partido Comunista, por iso podo dicilo con toda franqueza. O Partido Comunista de Galicia e a Comisión Sobreiras, que foron realmente os que levaron a cabo, no fundamental, as loitas obreiras de Ferrol dos 72. Non? E foron os que puxeron as vítimas, puxeron os anos da cadea, e puxeron pois, as torturas e os torturados. Non? Creo que a sociedade española e galega, bueno, a democracia é así, non, creo que non foi suficientemente xenerosa cos comunistas, incluso hoxendía se utiliza a palabra comunista como se fora un insulto, non? Un gobierno social de comunista, é triste, non sei en outros países, o que si sei que, desde logo, en España, a loita pola democracia, o Partido Comunista xogou un papel, non só o Partido Comunista, outros partidos comunistas tamén, xogaron un papel fundamental, non? Para chegar a democracia. Eu creo que tamén é hora tamén de homenaxear esas xentes, e vai aquí, por diante, me homenaxe, no caso este de Ferrol, que foi claramente unha loita hexemonizada por eles, non? As fotografías, pasamos ahora a velas, van ir acompañadas dunha banda sonora, por así dicilo, que é unha composición musical que fixo o meu compañero Juan Durán, interpretada por Hércules Brás, e que foi presentada precisamente no auditorio musical do Polígono de Caranza, no, pues, fará un mes aproximadamente, algo así, non? É unha composición que fixo Juan Durán e que donou para esta causa, non? Para esta conmemoración dos 50 anos de Ferrol 72, e que unha parte vamos usala de alguma maneira, co seu permiso, obviamente, vamos usala como banda sonora destas imaxes. As imaxes, insisto, son moi sobrias, levan un P identificativo co nome un pouco a situación, nada máis, e non son historiador, despois de min van vir historiadores que disto saben máis, aquí na sala hai importantes historiadores de todo este deste movimento obreiro sindical, pero sí que como fotógrafo, como creador e como artista, sí que quero aportar pois a miña bueno, meu grau de arena, por decirlo así, a este tema. Ben.